A Penélope estaba moi contenta. Pola noite soñara cun novo deseño de tea, un pouco máis difícil dos que adoitaba facer, pero sabía que cando rematara quedaría preciosa. A súa amiga Volvoreta, Melisa, observaba o seu traballo e non entendía por que traballaba tanto. Perdoa que te interrompa. Vexo que che custa moito esforzo facela e non sei eu se che merecerá a pena. Total nuns días estará desfeita polo vento do outono. Xa sei que non o entendes, pero non che gustaría ter uns debuxos novos nas túas as? Eu soñei con moitos deseños que che quedarían xeniais. Melisa marchou voando e algo extrañada, imaginando que tiña unhas asas diferentes. Penélope estaba tan concentrada no seu traballo que non viu chegar a ratiña lirona veño a facer un debuxo da túa tea. É tan bonita, pero ainda non está rematada. Non pasa nada, ainda así encántame. Grazas, aleírame moito que alguén valore o meu traballo, ainda que non o fago para que os demais me aplaudan, senón que me fai moi feliz te cela. De todos modos, que le dicia que aos demais tamén vos alegre o día. Xa no solpor, pasou por ali o esquío e xusto cando os rayos do sol atravesaban a tea de araña. Quedou abraillado. Como reloce, que tea tan preciosa! Pois isto non é nada. Se ves maña cediño, coas gotiñas do orballo, convertese nunha fermosa escultura de perlas. De súpeto, pasou por ali a formiga quía, moi leda, e ao ver a Efrem tan abraiado, parou a preguntarlle. Oes, que fas? Estás como apampado. Estou vendo como traballa a araña. Estou asombrado. Pois vai esforzo máis inútil, até é casi invisible. Entendo, Tequía. O mesmo dicía eu cando vi a miña nai traballar tanto, pero agora sei o moito que o desfrutaba. De súpeto, comezaron a caer gotiñas de chuva. Lirona, que andaba preto, deuse de conta do perigo que corría aquela obra de arte. Non é xusto que se rompa teño que facer algo. E Fren, que aínda estaba observando, tamén correu a axudar sen dúbidalo. Teño unha idea. Saiu correndo como un raio. É inútil, amigos e amigas. Dentro dous de minutos desaparecerá. Pero mañá volverei a comezar. Sen embargo, ali apareceron a formiga, o esquío e a ratiña correndo cunha saba grande que colocaron enriba das bolas para protexer a tea. Penélope, a araña, estaba emocionada. Mil grazas, amigos e amigas, chegaste xusto a tempo, pero se se rompera, mañá comezaría de novo sen dúbidalo, porque me fai moita ilusión vela rematada. E a pena tanto esforzo, dixo a formiga. Ao que esta vez, contestou o esquío, lembro moi orgulloso aquela vez que conseguín levar todas as landras á casiña sen que caera ninguna. Ninguén se deu de conta, pero eu estaba moi ledo de esforzarme tanto para lográlo. Penélope seguiu traballando na mentres falaban baixo a Saba. Con ovo solpor xa estaba rematada. Que fermosa che quedou, amiga! É moi orixinal, dixo Efrén. Pois eu penso en marcar o debuxo que fixen dela, dixo a ratiña. Penélope deu xas grazas a todos e botouse a dormir moi relaxada, traballar arreo e podía descansar ben orgullosa. Todo esforzo merece a pena.